Xa non confías nel. Fixen investigacións. E ten razóns para desconfiar. Un dos últimos pagos coa tarxeta de Nino fíxose nun lugar próximo onde se agochaba Emilio. Mercou varias garrafas de auga e comida suficiente para alimentar a 2 ou 3 persoas. Maldito traidor. E iso non é todo. A autopsia. Non é Emilio. Non hai dúbida ningunha. A estatura do corpo non se corresponde coa de Emilio. Daquela será o corpo do home que mandamos para acabar con eles. Iso parece. Queres unha copa? Do teu brandy, sí. Agora que imos facer? Eu non levantaría a lebre. Deixa que Nino siga pensando que confías nel.